Mario. Cervantes volveu a premiar a escritura en Tramocidade na celebración do Día do Libro. Os alumnos do Colexio Cervantino recolleron por categorías a recompensa ao traballo. David, de segundo de ESO, facía o da mando presidente da Deputación polo seu relato oral sobre as árbores. Contos sobre a vida que poden ter, os animales que o ben que fan sobre o medio ambiente. Temática que tamén elixiu Alejandra. A gañadora do maior curso púxose en a pel dunha rebola de máis de 200 anos no municipio. Inspireme en que é un árbol que daqui de toda a vida, sabes, unha árbol autóctona que aunque estaba aí. E eso, en plan, me gustou bastante facelo, en plan, puñarme no lugar dela. Un premio conxunto para os de infantil e primaria, para toda a clase. A deputada de Turismo, Pilar García Porto, entregáballes a estas nenas o premio para os máis pequenos. Unha xornada na que o alcalde lembrou con orgullo as posibles orixes no municipio de Miguel de Cervantes e as súas referencias no Quixote á montaña lucense. Creo que no capítulo 32 fai referencia a estas montañas, tal como ven falando allí. Así que é algo que vimos e seguímoslo reivindicando. O falecemento do escritor é xunto a Garcilaso de la Vega e Shakespeare, polo que se celebra o 23 de abril esta efeméride en todo o mundo. Un día para incidir na importancia de formar a mocidade na leitura e na escritura. Estamos formando cidadáns, e canto máis lean, máis escriben, estou convencido que van a ser mellores persoas, mellores cidadáns, e máis útiles á sociedade, e máis útiles a eles mesmos. Por tanto, é bom para todos, non? E van a ter unha maior capacidade crítica, van a desarrollar unha maior capacidade crítica se leen e se escriben. E con esta meta apuntou o presidente provincial o compromiso da Deputación nesta cita. Que consideramos de gran interés para dinamizar o noso rural a nivel social, pero tamén a outros niveles, como é, por exemplo, o nivel cultural e o nivel económico. A institución provincial cedeu ao Concello Cervantego 150 exemplares como este. Unha publicación sobre árbores e formacións senlleiras nos Ancares e o Courel, elaborada co apoio do doutor en investigación agraria José Gaspar Fernández e o catedrático da Escola Politécnica Antonio Ribeiro. Espazos de gran inspiración literaria que tamén quixo destacar a xornalista escritora Elena Villar Janeiro, encargada do pregón. Cervantes Concello é en por sí un territorio literario que pode soster a fantasía de quen escriba, desde a singularidade da paisaxe e da cultura sostida por un pobo antigo excepcional na adaptación a un medio tan atractivo como dificultoso para o traballo agrogandeiro. Ademais, os actos de conmemoración celebrados no multiusos municipal acolleron a presentación e visita a exposición de pintura dos Ancares de Silvia González Armesto. 20 obras inspiradas na aldea materna de Grada e de Cabanas Antigas, onde a artista catalá pasaba as súas vacacións. Desde pequeña que he venido veraneando e sintiendo mucho esta tierra, por parte de madre, por supuesto, e me ha hecho muchísima ilusión poder encontrar este escenario tan perfecto e idóneo para lo que estoy expresando. A exposición que acolla a Palloza do Centro de Interpretación da Reserva da Biosfera en San Román poderá visitarse ata finais deste verán.